Xa estou preparado. Bueno, empezamos, non? Sí. Bueno, que tal? Boas tardes, moitas gracias por vir a esta presentación de As súas irmás, un libro tan luminoso, a pesar do seu punto de partida. Estamos aquí, eu son Anabel Penín, ela é Lola Correa, e estamos aquí, como xa coñecedes, con Alex Mene, que é o autor deste libro. Sei que a maioría da xente xa o coñecedes, pero eu teño preparada unha mini biografía, vou a ler. A súa biografía oficial di que naceu en Vigo, é doutor en Belas Artes pola Universidade de Vigo e licenciado en Ciencias da Información pola Universidade Complutense de Madrid, cidade onde tamén se especializou en realización e producción no Instituto Oficial de Radio e Televisión. Antes de todo iso, fixo ser zoólogo porque foi un atento seguidor dos programas de Félix Rodríguez de la Fuente. Despois de ter traballado en diferentes países, atopou o seu lugar no mundo nas Rías Baixas Galegas, onde traballa como profesor nun instituto. Durante anos colaborou tamén no suplemento cultural do xornal O Correo Galego. En 2018 publicou o álbum ilustrado A Raíña das Tortas na colección Verdemar da editorial Alvarellos. Con Indómita e A Semente da Inmortalidade gañou o primeiro certame de literatura infantil e juvenil Muño do Vento, libro publicado pola editorial Bululú en galego e castelán. No ano 2020 obtivo o terceiro premio no certame de narracións breves Manuel Murguía polo texto titulado A Herdeira, foto de familia. Neste ano 2021, ademais de publicar esta novela, Ana e as súas irmás, na editorial do Peirao, recibiu o premio de poesía Concello de Carral polo seu primeiro poemario titulado Os puntos de impacto, que publicará a editorial Espiral Maior o vindeiro ano. Gustalle a fotografía, a literatura, a ciencia, ir ao cine e ao teatro, facer deporte, escoitar música, viaxar e a boa mesa. E eu engado que é unha persoa moi comprometida co seu traballo, unha persoa curiosa, gran conversadora e un bo amigo. E así estamos aquí. Bueno, comezamos con Ana e as súas irmás, que é un libro feminista. Exactamente. Unha protagonista situada na marxe das marxes. Exactamente. Unha muller con unha discapacidade. Sí. Doble discriminación. Unha muller que cando nace, unha nena ten todo en contra. O sea, o físico, o psíquico, incluso as posibilidades económicas, que tampouco son moi boas. E a pesar de todo eso, bueno, a mí o que me interesaba era ofrecer, ¿no?, esa luz ou ese espírito de apostar pola ledicia a pesar de ter todo eso en contra. Ti escribes en primeira persona, sí. Escolles a voz de Ana. Escolle a voz de Ana, aínda que Ana existe. Ana é unha personaxe real. Sí, Ana é unha personaxe real e eu me coloco no seu lugar porque vivín con ela moitas destas experiencias. O de colocarte, o de escribir coa súa voz foi desde o primeiro momento unha decisión que tomaches, o tiñas claro. Non te pareceu en ningún momento moi arriscado? Non, a verdade. Hai algunhas outras cosas que me pareceron máis arriscadas, pero bueno, podemos falar logo delas. Pero non, porque no fondo quería escribir unha novela dando a entender que eu sentía, ¿no?, todo o que ela estaba sentindo e que padecía con ela. E bueno, además é que o que sae na novela, esas noites de xogar aos rips en Santiago atas tantas, pois eu vivín con ela. O sea, que son anécdotas reais. Cando falo esa noite de Canchaca, foi real, ¿no? Todas esas cosas son reais, entón eu as vivín simplemente e é como se me pusese na súa pele un pouco, porque é unha idea que tamén saquei do libro de Ospina, del año del verano que nunca llegó, que él fai unha investigación sobre Lord Byron e sobre esa reunión de todos los artistas románticos en la Villa Diodati al lado del lago Lehmann, e entón él comenta, ¿no?, que en un momento dado da súa vida houve unha especie de fío que uniu a esa historia, e entón él di que todo narrador debe atopar ese fío que o conecte coa propia vida. Entón, aínda que a protagonista é Ana e son as cousas que lle pasan a Ana, no fondo a emoción de cada unha desas cousas tamén me pasou a min. Bueno, que ti realmente apareces como personaxe no libro. Sí, un cameo. Hai un guiño aí, tamén ese guiño me encanta, apareces 2 veces, ademais. Sí. ¿No? Hai outra máis, que outra das novelas que aparece tamén escribín eu, no que pasa que non está publicada aínda. Ana é unha personaxe poderosísima, intelixente, vital, culta, intelixente. Como te documentaches para crear esa personaxe? Pois falar con ela e vivir con ela ata a actualidade, que aínda vive constantemente, e, bueno,
sí que falamos de todos estos capítulos que hai aquí, pois sí que quedamos moitas veces, aparte de que xa os viviramos, non? Xa os viviramos, falamos da literatura, da escola de música, do violonchelo, da carreira de química, todo eso falamos, e de feito, onde máis me tiven que documentar é precisamente no capítulo da química, que ela estudiaba, pero eu non, entón, todo eso de o material, a sílice tal, non sei que, non sei cuánto, me tivo que explicar, e aínda así, creo que hai un fallo por en el taxus vacata, que vacata es con minúscula, porque é o apelido, ¿no? Pero bueno, esa foi a parte máis ardua, ¿no? Máis difícil de documentación, ¿no? Todo la investigación química en busca da vacatina, que para facer un antitumoral, ¿no? Pero o resto son cosas que eu coñecía, xa. E sí que igual quería engadir unha cosa, que a pesar de que dá a sensación, e é verdade, que acaba o libro e que Ana non ten, todos somos parte luz e parte sombra, ¿no? Pero ao acabar a novela vedes que Ana es como si no tivese ninguna sombra, ¿no? Es como casi perfecta en todos esos aspectos, incluso en emocional, e teño que dicir que esa é a realidade, e que é así, e de feito a lección que eu saco e que creo que digo en algún momento es que ese tipo de persoas realmente o que nos ensinan é en que significa a palabra valentía realmente, porque é moi fácil ser valente cando todo te vai ben, ou ser generoso cando tes a razón, ¿no? Pero difícil é ser generoso cando non tes a razón e ser valente cando sabes que o que hai diante só é un precipicio, ¿no? Sí, bueno, boas tardes, son Lola. Eu son teatreira e entonces os meus puntos de vista en todos os sentidos son dramaturga e sempre as lecturas, bueno, e son lectora de novela tamén e cinéfila igual que Alex, seguramente un pouco menos. E claro, para min a primeira reflexión e o primeiro encontro co teu libro sempre o polo título, claro, a referencia á película de Woody Allen. Que eso foi a intención inicial, un pouco a idea, falando con ela, dice, vamos a facer como, porque eu tamén coñezo a súas irmás, digo, vamos a facer algo como Hannah and her sister, así con ese punto un pouco de falar de cosas profundas, pero de broma, aunque pasa que a realidade nos levou por diante. Sí, pero bueno, ven a colación, non? Sí, ainda algo de humor quedou, pero bueno, a realidade ás veces era tan brutal, porque nos enfrontaba continuamente á posibilidade de morrer real, non? Varias veces, que por eso se levaba ese humor, aínda que creo que ás veces mantense no libro, e desde logo levouse todo o diálogo. Iba a comentar despois. E despois tamén, Alex, para min, a primeira entrada é a foto da portada, non? Que, bueno, como decimos en dramaturxia, sempre a primeira acotación para nós no teatro e tamén para min nos textos escritos e nas películas tamén, a primeira acotación, a primeira entrada na historia e nas personaxes, sempre o título e despois a foto. A min esta foto me conta moitísimo do que ti contas dentro, non? Que esa persoa aí que nos invita a ver o amecer, non sei se é un amecer. Bueno, en realidad é como unha especie de faro, non? Que para ela o faro, como empeza o faro é a nivel poético as luces da ambulancia, que en un momento dado a levaron a ese trasplante, ¿no? Porque sabes que te avisan en calquera momento, entonces te avisaron a las tantas da mañá, ela nos avisou a nos, entonces vas en esa ambulancia y entonces para ela, en ese sentido poético y así empeza a novela, es una especie de faro, ¿no? Que vaise abrindo na escuridade da noite e entón ela empeza como a delirar, ¿no? En ese momento tan vitalmente tan forte, e por eso empieza como a escoitar casi as sereas, ¿no? En esa, es casi como unha odisea, ¿no? Para chegar a Ítaca, e entón ela reflexiona como di Cavafis, que é importante a viaxe, ¿no? Para mí hai moitas simboloxías, despois tamén o paraguas como transparente, non? Que permite estar aí debaixo cobixada, pero tamén ver que a choiva cae. Bueno, para min é super interesante solo a portada do libro. E despois tamén a temática que eu che quería preguntar, para min como tema, os temas principais son a vida, a enfermidade e a morte, e ademais que me parece que as pos nun lugar como
fora do drama, que aí tamén entrarías no xénero, non? Que non é un drama de me voy a poner a llorar, porque poderías podría ser. seguir por aí, non? Pero non sei se estás de acordo que tanto a vida como a enfermidade como a morte están nun nivel un pouco amable. Claro, é un pouco a reflexión do libro e dicir como dotarse de certa humildade, porque hoxe estás arriba e mañá estás abaixo, hoxe estás vivo e mañá estás morto, non? E entón, digamos, sacar esa importancia a esos momentos tan profundos e apostar sempre por eso, pola ledicia, sin importar que saibas que mañá todo se acaba, non? Entón, dicir, bueno, pois si é unha hora é unha hora, si son 2 días son 2 días, si son 3 meses son 3 meses, non? E isto, por exemplo, non só con Ana, falando con moita xente a que se diagnostica unha enfermidade pois bastante grave, non te comentan que ese su anhelo, poder olvidar de algún xeito ese precipicio que teñen ao que van a chegar e poder gozar dese anaco de camiño que aínda lles queda, o cal non é nada fácil, non? Por outro lado, non é fácil para nós, que ás veces non temos ningún problema e facemos dramas na cabeza de auténticas chorradas, non? E entón, claro, convivir con Ana te deixaba absolutamente alucinado, porque, e en el libro, por exemplo, non sabe, pero hubo un momento en que a diálisis foi moi problemática e, o sea, para que vesades o tipo de persoa que é, montamos na súa habitación, montou ela un centro de diálise e se autodializar, sabes? Que só te o permiten, veñen uns inspectores a velo, a comprobar que todo está ben unha e outra vez, é dicir, que non había nada, ¿no? que pudese parala, ¿no? na súa aposta pola vida, ¿no? E hai un momento para min, vamos, maravilloso, que me gustaría despois, si queres, que leelo, que este momento en que ela se encontra co seu avó morto, non fago spoiler, non? Supoño. Sí, no, creo que non, ¿no? Bueno, seguro que todos saleron varias veces, ¿eh? Este momento en que ela non se atreve a toparse, a ver de frente o cada leito do seu avó, a min este momento me parece fascinante, con que tenrura ela, isto que che decía eu, no? A vida e a morte xuntas e sin chegar a un... De repente ela ve como un sorriso na cara do seu avó, no? Esa falta de medo que ten ela coa morte, non? Me parece, bueno, este momento que eu tiña aquí sinalado, por si despois o queres ler, que me parece un momento fascinante. Sí, é un momento, bueno, bastante emotivo. O seu avó era unha persoa, todos temos seguro que na nosa trayectoria vital persoas, no? Avós, sobrinhos, fillos, que ainda que queiras a todos hai como alguén, no? que te ilumina máis. E en este caso, ela como era tamén unha nena que naceu con dificultades, ou cando tes algún tipo de diferencia, que de repente esa persoa da tua familia que non ve esa diferencia, no? Dende que naces ese apoio, no? Porque ela non podía ir á escola ao principio polos problemas de mobilidade, no? Que ese señor que pode dedicarse a un montón de cosas, que veña a explicarte, bueno, a ensinarte a ler, as contas, no? A apostar por ti, tamén contra todo e contra todos, pues creou un vínculo de unión moi especial deles durante a vida del, claro. E entón, cando morre para ela, é como un cataclismo, ¿no? Porque ese elemento precisamente o máxico se repite non solamente efectivamente no momento da morte, senón tamén en outros, non? Como por exemplo, cando atopa o abreixo, non? En o momento do primeiro trasplante, eses elementos sí que transitan por toda a obra. É un elemento real e literario, non? E engancha tamén moito cos meus gustos, non? Coa utilización que fai Pollaster do azar, por exemplo, que creo que ao final... Pero isto é unha opinión persoal, eu creo que na vida todo é azar, todo é sorte, da igual o que fagas o que traballes, ¿no? Que eso está moi ben, pero ao final é todo sorte, desde que naces, es todo, ti non controlas nada, e entón eses momentos máxicos son como unha especie de que temos de intentar dotar de significados a cousas que son casualidades, ¿no? E entón ela como vive tan intensamente, ou ás veces o vivimos tan intensamente, que crees o das a determinadas casualidades un significado que non sabes se teñen ou non. Entón eso a nivel literario permite potenciar o realismo máxico ou ese lado un pouco máxico, non?
E a novela está chea de personaxes femininos superpotentes, moi poderosos, empezando pola poderosísima Ana, pero tamén pola súa boa Palmira. Coa nai non faz moita referencia, e despois de personaxes masculinos, salvo Xosé, como tío seu avó Xosé, que realmente é unha personaxe entrañable, coa que vai de pesca, ademais, as demais personaxes masculinas, bueno, o seu pai non aparece moito, cando aparece non aparece moi ben parado, e despois está ese personaxe heteropatriarcal, o sea, patriarcal, heteronormativo, como a masculinidade. Dicirte que a súa nai está moi enfadada con ela e comigo, porque non aparece, non? porque non aparece como ela cree que debería aparecer. Sí, pero bueno... Pero esa é un pouco a realidade, é dicir, que tamén é unha outra casualidade, que os homes que apareceron na súa vida ou non fomos ou non foron suficientemente importantes ou non se portaron ou comportaron como ela esperaba, non? Sí, bueno. E ese profesor, Nicolás, de autoescuela, é unha persona inventada? Está basada en un profesor de autoescola real. Todo o que hai aquí está basado, todo ten a semente é real. Logo está, evidentemente, como di, por certo, Delfín de Vigán, que acabo de ler unha novela que me recomendou ela, que se titula Basada en Hechos Reales, está en castelán. Ela sempre di, a pesar de que ela tamén utiliza sempre material autobiográfico, ela di no momento que aparece escrita ven a ficción, non hai posibilidades de escapar diso. E a pesar de que todo é real, e ese tamén é un profesor real, está logo ficcionado. Pero tamén teño que decir que moitos dos momentos que son reais e están ficcionados suavizados. A realidade foi moitísimo máis dura e moitísimo peor en todos os aspectos. O sea, tanto, por exemplo, na universidade, no departamento, foi todo máis desagradable, digamos. Unha das cousas que me parece máis admirable da novela tamén é o uso que faz do tempo. Por un lado, é unha viaxe relativamente curta, que cando a chaman desde Vigo, vai fai unha viaxe de Vigo a Coruña, e te dá tempo a percorrer toda a súa vida, e non solamente eso, senón que tes tempo tamén, e encaixa todo perfectamente, a facer mención á emigración galega, cando, como se coñecen os teus pais, e incluso a guerra civil, co seu avó Xosé, o 23F, o golpe de Estado, quero dicir, e aí faz, para min, un encaixe de bolillo, realmente. Sí, e foi así. De feito, a hora de abordar ou organizar a novela, eu tiña unha cousa clara, que era non organizala cronolóxicamente, sino temáticamente, pero ao mesmo tempo, eso te permite, un pouco como Quentin Tarantino, estar indo para atrás e para adiante. Diz, agora falo de literatura, conto un pouco da infancia e un pouco de non sei que, logo falo de violonchelo e falo dos anos de mocidade. É dicir, o organizar os capítulos temáticamente te permite ir no tempo para adiante e para atrás sin máis explicacións, non? E ao mesmo tempo ir cubrindo os ocos que vas deixando. Entón, conforme vas facendo capítulos, dis, non falei desto, pois engancho aquí, non? E vas aclarando e facendo eses saltos cronolóxicos coa excusa de que estás falando de literatura e logo que estou falando do violonchelo ou estou falando da autoescola, non? Eso te iba a comentar, Alex, que tiño eu aquí anotado primeiro o ritmo, non? O ritmo da novela, o ritmo interno, que é tan importante, esa respiración que eu lle chamo a sístole, a diástole, que tamén facemos en teatro, que é como, o que decía Anabel, o que estabas ti falando agora, non? Como levar as personaxes e tamén levar a lectora, ao lector, de maneira que non nos perdamos, non? De ir para aquí e para lá, e a veces como con unha lupa gigantesca nos paras e nos deixas aí donde a ti te apetece, e a veces non é un acontecemento o máis importante. Claro, porque os acontecementos son tamén ás veces emocionais. Claro. De todas formas, eso, que é verdade, e eu o fago, logo cando acabas lle das a ler a novela a 5 persoas, máis ou menos, que normalmente te leen, e opinan, e en esta novela sí que hubo xente que me dixo, en la historia del avó non se entende moi ben cando vai a América, cando volve, entón aí maticei algunhas cousas, non? Porque o lector de fora que che di, aquí non se entendeu isto, entón aí matizas, non? E entón aí se completou. E logo o ritmo, normalmente eu creo que todo escritor realmente escribe para o lector que leva dentro, non? Isto o di sempre moito Rosa Montero, que é unha novelista que a mí tamén me parece fascinante en moitos aspectos. Di sempre eso, non? No fondo, ti escribes a novela que che gustaría ler e para o lector que levas dentro. Entón a mí parece moi importante que, aínda que escribas de cousas profundas, que teña certa apariencia de lisereza todo, que vaya todo como
rápido, aunque estés falando de cosas moi raras, porque tamén tens que entreter en ese novo sentido do novelista. E logo hai outra cosa cando escribo, que tamén di Rosa Montero, e es que unha historia teño claro como 3 ou 5 ou 6, e tamén le pasaba, por exemplo, a caso McCullers, que seguro que vos soa, a novelista sureña, que tes como 5 iluminacións. O sea, ti queres escribir moi rápido para chegar a un momento. O sea, eu na novela tiña como 5 momentos, e entón eu quería escribir moi rápido para chegar a ese momento que era o que eu disfrutaba e o que a mí me gustaba, e entón volvo a seguir e volvo hasta o seguinte. Entón son como 5 especies de iluminacións no que queres ir e a historia sabes que va a pasar por aí aínda que cambies todo o demais, ¿no? Entón que todo o demais cambia, ¿no? En esta novela, en outras, en esta menos porque hai uns datos de partida, pero en outras novelas que escribo empezo con unha intención e logo acaba sendo outra cosa totalmente diferente, pero sí que hai 2 ou 3 momentos, ou 4 ou 5 polos que a historia vai pasar aínda que cambie incluso o xénero, ou se morra un protagonista ou veña outro, que eso chamo esas iluminacións, ¿no? Aquí hai un momento en que Ana non é Ana e as súas irmás, e é Ana e os seus, como se dice, o seu can, o seu gato, os seus animais de compañía, que hai un momento en que te explayas moitísimo con unha axuda que houve algún deses lectores que dice eso que hai demasiada presencia dos animais, ¿no? Quería ser zoólogo. Claro. Foi unha venganza persoal. No, e además consideraba que era moi importante na súa historia vital, pero sí hubo algún que dixo que e ahora unha gatita, e ahora un gatito, e ahora un perrito. E digo, bueno, pues tens que tomar esas decisións, igual que as decisións das citas, que é a única que eu como autor dubidaba si manter tantas citas ou quitalas, porque a veces dá unha sensación como de prepotencia ou de un pouco cargante, non? Sobre eso quería comentarse. Pues, no, o libro é obvio, está cheo de referencias cinematográficas, empezando por o propio título, pero sin embargo despois a quen lle dedicas un capítulo propio é a literatura e a música, que para Ana realmente é mi habitación, é a súa propia habitación. E eu que te coñezo un pouco, que hai, nesa parte de Ana, que hai realmente de ti? Porque ao final todas escribimos un pouco falando de nos mesmos. Sí, está entón, todo. Claro, que hai de ti en esa toda referencia que faz? Todo é meu, o sea, cando la di e leía isto e isto, o estaba lendo eu, cando di fun a ver esta película, fun eu, o sea, todo eso son eu. E logo, non hai un capítulo concreto do cine, porque o cine vertebra todo, dende digamos, que é a miña primeira formación, ¿no? Que estudié con Eugenia en la facultad, coincidimos en la facultad de Ciencias de la Información, ¿no? É a miña formación, entón despois de ver tanto cine, vertebra e é todo un homenaxe ao cine. Incluso hai capítulos que igual non lo sabes, pero por exemplo A Chegada é un homenaxe a The Arrival. A Chegada, esa película de hai pouco tempo, de que chega unha nave espacial, ¿no? E que realmente é unha película que fala da linguaxe, aunque parece unha película de extraterrestre, realmente é un tratado sobre a linguaxe, e además con un dato moi interesante, que oferta unha linguaxe que é articulada dun xeito que nunca pensamos, unha linguaxe que cambia co tempo, ¿no? Sempre estamos habituados a abordar os saberes ou as cosas desde os nosos puntos de vista, e por eso chaman a protagonista, que é traductora, e realmente é unha película sobre a comunicación e a linguaxe e non sobre extraterrestre, ¿no? E entón A Chegada, que é un capítulo que igual a xente entende menos, é porque chega ao seu sobrinho, e tampouco se di na novela, pero de algún xeito ela dá a entender que tamén é diferente e enseguida se comunica con el, non? É dicir, podemos intuir polos poucos datos que dou que é unha persoa do espectro, non? Dice, chegou e a primeira persoa que se achega é a mí, e con quen se comunica é conmigo, porque os dous somos diferentes, non? Entón, bueno, ese capítulo me interesaba falar un pouco da comunicación, non? E ademais de todo isto do que estamos falando, aínda tes tempo, aínda encaixa perfectamente na novela, a crítica ao sistema universitario. É que eso foi terrible, está super suavizado, foi moitísimo máis terrible, o sea, foi vamos. E dedicas de todas formas casi un capítulo. Sí, e de feito ese capítulo se suavizó varias veces tras la lectura de algunos implicados. No pongas esto, ¿no? ¿Sabes? Porque fue un xogo de tronos. E ademais, tamén tes tema para falar de maravilla, ¿no? Ou para favorecer a imaxe do persoal sanitario, que todas as persoas, vamos, do persoal sanitario que pasan pola novela, todas son encantadoras en verbas de Ana, ¿no? Sí, no todas as que saen porque son encantadoras, pero tamén hubo
grandes fallos. Por exemplo, unha vez perdeu o ril por unha negligencia médica, ¿no? É dicir, eso convive, pero decidimos poñer só o persoal sanitario que ilumina e non aquel que non ilumina, porque está en todos os tipos de persoal, ¿no? Da igual que seas taxista, caixeiro de supermercado ou inxenieira, ¿no? Ao final depende de cada persoa, máis que da profesión, ¿no? Estes que saen na novela foron realmente encantadores, entonces por eso saen e se agradece, ¿no? Por exemplo, uno de los nefrólogos que tampouco sae, sabes que incluso pues tengo un número persoal que aparece a calquera hora do día e da noite, ¿no? E hai un episodio que me gustaría que comentaras que a mí me pareceu boísimo tamén, que o travestismo. Cando na boda dos pais, ¿no? Sí. Que se casan por poderes, Sí. e ademais o pai en Venezuela se casa pero non cunha muller, sino cun home, Sí, cun amigo sí. disfrazado de muller. Ese é moi gracioso, tamén estaba un pouco matizado, porque eu logo facía unha broma de la esmorga que se montaron eles dos despois, sí. e entón pensei, no, esto suavízalo, porque tal, pero sí, en aquela época era moi común casarse por poderes, entón te casabas con que Pero tiñas penso máis a que manos. non tan común cun home disfrazado No. de muller ou ao revés. Sí, Creo que non era tan no común, común, eso, o de eso. poderes sí. Pero es que eso fue real, ¿eh? Tamén foi real. Eso fue real, sí, fue real. Entonces no había ninguna man en aquel momento que quisiese accederse y dijo, pues ti, y te disfrazas de noiva. A mí me parece moi bo Foi ese momento. real. Sí, eses momentos que son moi bons foron reais. E de feito logo aparecen os padriños, por eso é a coña, que como tamén querían que os padriños fosen uns que estaban aquí, pero entón iban a ir outros por poderes que estaban ali, foi cando aparecen e di, no, se somos nós, e se acabaron os poderes desta familia, porque todo que se falle por poderes, ¿no? Pues, bueno, pero foi real, eso foi real. Outra cosa para min tamén, bueno, importante, Alex, e os espazos que utilizas, claro, que son tan recoñecibles, que os postan, non estamos en Manhattan ni en Houston, estamos en Porriño, estamos en Vigo, estamos en Santiago, bueno, o sea, supoño que a historia aconteceu, claro, aquí. Sí, hai espacios que están cambiados, Santiago e Vigo se manteñen, pero outros como saen en Mondariz, non era Mondariz, era outro sitio, es decir, hai algúns espacios que se cambiaron, a pesar de que se puso outro que está ao lado, porque, bueno, había xente ou algún dato que igual non era pertinente, e se cambian, pero sí, Vigo, Santiago, Cabo Home, e todo isto Sí, son espazos. que se agradece tamén estar lendo unha novela, ¿no? E decir, mira, está no hospital, no Meixoeiro, ¿no? O espazo. E a mí me gustaría volver outra vez sobre a primeira pregunta que che fixo Anabel sobre a voz, a primeira persoa como utilización para relatar, que a mí me parece a máis complicada, porque ten un punto de vista sempre un pouco máis cerrado, ¿no? Que a terceira. E, insisto, non sei se contestaste todo o que tiñas que contestar, la voz del hombre na muller, ¿no? Que xa sei que Woody Allen, por exemplo, ou Almodóvar, que sempre digo que sempre contan as historias a través de mulleres, non? Sí, como a historia era un pouco partida de Woody Allen, e además se vos explico a comedia diáloga de Woody Allen, collín esa forma de facer como el fai en Alice ou en outro tipo de películas, ou por exemplo en La Rosa Púrpura del Cairo, ¿no? El é capaz de poñerse realmente na voz do personaxe principal, aínda que sexa unha muller, ¿no? Bueno, ele é capaz de poñerse en calquera voz. E entón parecía interesante, se o que quería falar era do lado máis emocional, ¿no? Decir, pues teño que ser eu, ten que ser unha primeira persoa, ¿no? Ás veces sí que, cando empiezas a escribir, comezas con unha terceira persoa e ves que non funciona e pasas a primeira, a veces hai un momento de tanteo, pero en esta novela tiña claro que a miña voz era a súa voz, sabes? Que eu ia ser Ana, non, sabes? No había outra posibilidade. Pero tiñas que loitar aí porque Alex non superara a Ana ou Ana superara a Alex. A ese me refería con risco. A verdade é que nunca sentín nunca sentín ese risco, porque moitos dos momentos fortes eu estaba ali e os vivín, evidentemente non ten nada que ver, non? As cousas que che pasan a ti e que pasan aos demais, e entón non tiña que buscar recursos, sino que sabía o que se podía sentir, sabía bueno, a dor tan profunda que a veces se puede producir nestes casos, ¿no? E tamén as alegrías, ¿no? E entón, vamos, foi absolutamente, empezou a fluir de xeito natural, non tiven que pararme a digamos, a procesalo en ningún momento.
E a que te referías cando eu te fixen esta pregunta? Dicir que había outros riscos que se queres falamos despois. En que arriscaches? E non me acordo de que... Ah. A que te referías en Non eso? sei, eu te dixen, non te pareceu arriscado tomar a voz de Ana, escribir en primeira persoa e te meches non? Ou No, riscos? me refería, por exemplo, a riscos máis técnicos, por exemplo, a todas as citas das películas e dos libros, que a veces queda un pouco pedante, ¿no? E de feito foi a única dúbida que realmente quedou ata o final, hasta as 5 versiones na última. Hubo unha que os quitei, en outra que os pusen, pero ao final, e deses lectores hubo xente que me dixo que os quitaría e outros que os mantiñan. Ao final decidín eu, e isto foi unha aposta persoal, mantelos, porque me parecía que eran moi importantes para a educación sentimental de Ana, e que además era outra novela, era como escribir, que agora, por exemplo, hai algúns autores que o fixeron este ano, de los libros que hai en mí, los libros que leí, entón era como outra novela, como unha especie de diario de os libros que lín, as películas que vin, a música que escoitei, é como dicir, eu son o que beso, o que escoito, o que leo, aparte do que como, ¿no? Entón, bueno, hai ese risco, ¿no? De que sea a veces un pouco pedante, ¿no? Ou tamén hai o risco de que a xente non coñece as referencias, pero tampouco pasa nada, se alguén non se decata da referencia achegada ou da referencia a outra película, salvo cando poño o título, bueno. Bueno, a mí sabes que que ahora me encanta, que a novela me gustou un montón, pero sí que boto de menos unha cousa. Que cousa. Boto de menos un capítulo dedicado á súa vida sexual, á súa experiencia, ao seu despertar sexual. Sí, se fala de sexo, cando fala, bueno, sobre todo no capítulo do amante, que tamén ten un amante, pero sí que boto de menos algo máis persoal con respecto ao sexo, o seu despertar, e non tanto o sexo compartido, senón o sexo propio, a experimentación con ela mesmo. Eso foi unha decisión que, o sea, pensaches nesto? Non aparecía? Non, todos os aspectos sexuais tamén están, creo, máis ou menos de xeito natural como foron ocurrindo, é dicir, a primeira vez que ela ten unha experiencia emocional, no sexual, no instituto, con ese rapaz francés que ven, que se vai, logo a primeira vez que se achega ao sexo co seu mozo, e logo a experiencia sexual co amante, me pareceu que fluía de xeito natural, o sea, nunca me parei a pensar que necesitaba explicar máis deso. Un capítulo así, ¿no? Claro, porque, bueno, unha parte importante no desenvolvemento. Sí, pero como hai un capítulo que se titula O mozo e outro que se titula O amante, que é evidentemente unha homenaxe ao amante de Marguerite Duras, como aparece logo ao final, entón é un pouco... Bueno, ela se refire a entrar en detalles, o mellor a convertías en unha novela erótica e non era o que querías. A verdade que non pensei en ese aspecto, porque como me interesaba, pensé que estaba cuberto, o sea, que estaba explícito e cuberto. Pero bueno, igual é algo persoal, Igual ti dis unha idea un pouco máis desde o punto de vista da muller, ¿no? Con esas limitacións dedicarlle, digamos, máis tempo, pero o sexo non compartido con outras persoas, senón a súa sexualidade, ou teorizar sobre a súa sexualidade. Unha persoa, aparte unha muller con discapacidade, a verdade que a mí por eso non me interesaría moito. Hubo algunha cousa... Porque sí que te mollas en moitas cousas, sí que profunda a novela. Hubo algunha cousa, tanto no capítulo do mozo como do amante, que sí que me mandou quitar. Claro. Entón, aí, como sobre todo porque implicaba a outras persoas que se podían recoñecer en un momento dado, e por respeto, pues se quitaron. Había un poquito máis. Bueno, non sei. Despois, bueno, a min en momentos, tiña outros momentos sinalado tamén, momentos así gloriosos que me encantan, que releo, este momento no que ela se agarra a seu sobrinho e dice que... De todas formas, toda a novela é ficción. A pesar de todo esto que estoy diciendo, todo é ficción, todo é inventado. Deixa que pensemos que hai realidade tamén. Hai este momento en que ela se agarra ao sobrinho, non? Que parece que o sobrinho a quere, este xogo de equilibrios entre... Ese é teorizar de non sabes por qué, ás veces hai persoas coas que conectas emocionalmente desde o primeiro momento, e hai persoas que nada máis coñecelas, pues te serán unha especie de reseitamento, de incluso actitude violenta, ¿no? E en este caso, bueno, pues falo de que como ese sobrinho que chega, no que, e sobre todo no momento que ten que aprender a andar e a falar, a escolle a ela precisamente que a persoa que peor anda, ¿no? Entonces, un pouco... Sí, ese xogo de equilibrio e de desequilibrio dos dous, eso é moi chulo, sí.
Pero bueno, é todo ficción, a pesar de todo dito, todo é Eso sí, ficción. lo tenemos clarísimo. No sé si lle damos paso, queres engadir algo máis? Eu, non, se queredes comentar algo ou preguntar algo. Vale, vou beber un pouco de agua. Vexo aí, nesos atrís, 3 libros teus. Ana, Indómita e o libro ilustrado para nenos. Bueno, teño que decir que Indómita gañou un premio de literatura infantil e juvenil. A min pareceme un libro estupendo para os meus 60 anos. O sea que... Está escrito con esa intención. É un libro infantil un pouco na línea do Principito, sabes? Sí. Que pueda ser leído por adultos. Ti por que tes esta fascinación por as mulleres fortes, por Indómita, por Ana? Ti por que escribes sobre estas mulleres? Por que non escribes sobre un explorador? Por que escribes sobre mulleres? Pois mira, é moi fácil, tamén escribo sobre homes. Pero non lles deron ningún premio a eses manuscritos, ni está previsto que se publiquen. De momento, eu os sigo enviando, é dicir, eu sigo escribindo e teño tantas novelas con protagonistas mulleres fortes como protagonistas con homes fortes tamén, e con homes débiles e con mulleres débiles. Pero aí xa é o azar. Son estes libros os que as editoriais decidiron premiar ou escoller. Un deles, que está protagonizado por un home forte, sí que foi finalista no Torrente Ballester, pero decidiron que non se publicaba. E aí está, a espera de publicación algún día, e eu o considero mellor que todos estos, incluso, e moito máis complexo. E, bueno, se publicará algún día, e é a historia de un home mitad débil e mitad forte. Bueno, pero en calquera caso sí que construes moi ben aos personaxes femininos fortes. E iso de onde te ven? Que un pouco me parece un porón tamén por onde va ele. Pois a verdade é que non o sei. Eu creo que máis que mulleres, ¿no? E o digo polos libros que teño escrito de homes, eu creo que os protagonistas, esa home e muller, en realidad son protagonistas que se enfrontan ao desafío de vivir, a esa insoportable levedad del ser, e que contra todo eso deciden apostar pola vida e pola felicidad, aunque tengan todo en contra. En este caso son mulleres, entonces da sensación, son mulleres fortes, pero todos os protagonistas, incluso os outros sobre os que escribo, son fortes, porque non hai alternativa ante los golpes que te da la vida. O eres forte ou caes, o sea, non hai unha posibilidade, é dicir, porque decides son fortes, o dá a sensación que son fortes, pero logo na intimidade tamén son personaxes que teñen moitas dúbidas e moitos sufrimentos. O que pasa é que son personaxes, todos eles, homes ou mulleres, que intentan superar sempre a adversidade, ¿no? Un pouco apostar por la felicidade, é dicir, un pouco en xeral, ¿no? Porque evidentemente tes moitos motivos para non facelo, ¿no? Elas tamén, pero, e de feito, en este caso, ¿no? Tanto Indómita como Ana, en realidade, enfróntanse á súa propia morte, ¿no? Nos dos casos, ¿no? Pero sí, pero tamén teño escrito sobre homes, o que pasa é que ainda non os publicaron. Cando os publiquen xa falamos. Tampouco distingo moito, cando me poño a escribir, e de feito Indómita, aínda que exteriormente é unha moza, realmente lees a novela e non hai ninguna indicación en ningún momento de que sexa unha moza. É porque se chama Indómita e supoñemos que é unha moza e eu falo en femenino dela, pero realmente, si cambias, podría ser refírome que eu incluso esa reflexión en Ana non, pero en Indómita sí que a fixen cando estaba escribindo, e que máis dá, non? O sea, decir, que eu, incluso na miña cabeza, non tiña moi claro se había como unha moza ou como un mozo, e seguía escribindo para adiante, non? E logo gustoume moito o nome de Indómita cando estaba escribindo, e dixen, bueno, pues quedalle este nome. De feito, o libro ao principio, que iba un pouco sobre a significación dos nomes, logo cambiou, se titulaba O meu nome é Árbore, un pouco en homenaxe ás culturas indias, o de First People, ¿no? De los inuits, que o nome é o momento no que nacen, ou o que está pasando en ese momento, e, bueno, logo foi cambiando un pouco. Sí. Un pouco máis aló da historia sí. das irmás, sobre a túa
tarefa como escritor. A min gustaríame que falaras un pouco de cando tes o motivo, que como vemos, bueno, tes moitos motivos, tes moitas cousas escritas, como abordas desde o momento que decides comenzar unha historia? Pues eso sí que es algo mágico. Eso es algo mágico y nunca... Non hai un método que sexa sempre igual. Desde mi punto de vista, no, o que pasa, a miña experiencia es que de repente escoitas algo en un sitio, o ves unha imaxe, o coñeces a alguén, e de repente es como si se metese na cabeza a unha persoa, en este caso a Ana, o Indómita, y eso ha sido un poco extraño, pero es verdad, es como si te apareciese y no te para en la cabeza, y dices, tienes que contar a mi historia. Es ese sentido, tienes que contar a mi historia. Y entonces, está na cabeza, e ti non lle fas caso. E entón está así como... E de repente, un día, empiezan a aparecer pezas que se colocan y empiezas a ver esa historia. Y entonces empiezas a escribir y a veces sigues o peda letra, pero a veces en un momento dado a propia Indómita, eso así un pouco extraño, o Ana te dice, no, eu nunca diría eso, estás escribiendo un diálogo y entonces tienes que volver atrás o cambia a historia completamente, entonces es como unha especie, no sé, de proceso extraño, no que moitas veces incluso al acabar eu fago así, digo, pero vou escribir todo isto. Es como si o libro viñese de algún sitio e empezase a sair, e unha cosa que pasa es, a min como escritor, unha vez que xa empezou, ¿no? Es como aparece, xa che digo, unha vez pues foi unha persona que coñecín e esa persoa aparecía na miña cabeza como un personaxe de ficción e non como unha persona real hasta que non contase a súa historia. Outras veces é unha imaxe que está aí, ou varias imaxes que está aí como intermitentemente aparecendo diciendo esto es una historia, ¿no? E o que sí se produce es aparece, está como en un periodo de latente, como un embarazo, ¿no? Y de repente un día notas, pero es así, que é o nacemento. Y a partir de ese día, hasta que acabas, es un delirio. No puedes deixar de pensar ni noite ni día. Por la noite só soñas con la historia, cómo seguir resolvendo los conflictos y agora que pasó, y no paras. Y hasta que pones el punto final, es como si vivises en otro mundo. O sea, fas a túa vida normal, pero ti estás viviendo aquí o estás viviendo na terra de Indómita, y una vez que das el punto final y o acabas y o das a ler, se produce un periodo de duelo, porque de repente estiven 6 meses vivindo con Ana e as súas irmás e de repente as teño que quitar da miña cabeza e decirles adeus, e entón realmente es un proceso un pouco extraño ou doloroso, como si perdeses a un amigo ou unha amiga e te tes que ir dese sitio e deses personaxes e desas cosas, e hasta que de repente dices, non voy a ser capaz de escribir nunca máis nada, xa está, se acabou aquí. Y de repente al cabo de, no sé, de un mes o dos, de 15 días, a veces ocurre que simultáneamente aparecen dúas, ¿no? Y a propia historia pide también incluso xénero, ¿sabes? Escribo infantil, o nunca, cuando empiezo unha historia non digo, voy a escribir un libro infantil, pero sí que cando empezo, ¿no? As primeiras páxinas, por exemplo, agora escribí un teatro que nunca escribira. ¿Sabes? Foi a propia historia ao imponerse que di, no, esto no va así e es teatro, o poesía, ¿no? Tamén de repente ven algo e dices, no, esto, o todo o contrario, hai algunhas cousas das que últimamente que era unha pequena idea para un relato e de repente me sai unha novela, ¿no? O sea, Escribes desde sempre? Sí. Escribo desde sempre, o que pasa é que a verdade nunca me molestara moito en publicar. Tamén na facultade tiñamos varias asignaturas de guión, entón estábamos moi habituados a facer guión cinematográfico, storyboard, e nunca publicara, e un par de veces que mandara algún relato, algunha cosa, como nunca me deran nada, pois o abandonara, e eu tiña manuscrito sobre manuscrito na miña casa, e o facía un pouco por necesidade, non? Realmente é un proceso a quen o fai, ou a min, como facer deporte, non? Que a mí tamén me gusta moito facer deporte, é un proceso como que é bo para a miña cabeza e para o meu corpo, non hai xente que non lle gusta nada, pero unha vez que produces esa historia, hai como unha descarga de serotonina, non? Igual que... E entón é
é agradable. E como non me deran nada, pois dixen, bueno, non envío outra vez nada, porque igual non tenga calidade ni nada, pero bueno, como seguí escribindo me volví a cansar e volví a enviar, e entón ocurriu que a Raíña das Tortas, despois de enviarla a todas as editoriais que dixeron que no, con respostas peregrinas desde tiene final, no aceptamos porque tenemos que imponernos el título y no sé qué, ¿sabes? Todo tipo de tonterías, ¿no? Que nunca te piensas que unha editorial va a contestar así. Foi Alvarellos, ¿no? Que chegamos no momento susto e no sitio susto, e nada máis recibila xa nos contestou al segundo e dixo quero este libro e vos lo publico. E entón a partir de aí foi como un estímulo para empezar a enviar as outras cosas que tiña, e a partir de aí pues bueno, me dieron el premio de Indómita. Logo Ana e as súas irmás realmente lo publicaron do Peirao porque un da editorial estaba nun premio que non gañei, pero que lle gustou moito a miña novela, entón se puso en contacto comigo e dixo, mira, que me gustou moito esta novela, que non lle deron nada, pero si queres a publicamos nos nun pequeno selo que temos, etc. Que é a única forma de publicar da xente que non temos contacto en xeral coas editoriais, porque se ti tes contacto con alguén igual consigues publicar ou alguén te recomenda, pero eu que non tiña ningún coñecido nese mundo, sempre che din que non, evidentemente, ou casi sempre, salvo tamén ocorre ás veces, ou pode ocurrir que chegue e lean un manuscrito e que en el momento susto pois les guste, en xeral nin os leen, o sea, moitas veces nin os leen, ¿no? E algún manuscrito, de feito, en algún editorial que non vou dicir galego, sí que ao chegar me dixeron, nos gusta moito, vamos a publicalo, e me digo mesmo cada 3 meses, ¿no? Desde hai 5 anos. Pois sí. E esa é a historia. A mí me interesa, Alex, o momento inicial, o momento primixenio, cando isto nace, este proxecto nace. Efectivamente, o de Ana. É algo que lle debes ti a personaxe, ou a persoa real, algo que sentes ti que tes que... Ou é simplemente porque pensaches que podía ser unha historia original, distinta ao que tiñas escrito ata agora? Pois fíxate, hai un pouco de todo. Como normalmente son historias máis, digamos, non por capítulos temáticos, sí que falando durante, ou recordando estes anos, ou falando con algunha xente que vivimos estes anos, no? E dicen, pois podía facer algo, no? En que o personaxe vai falando de cada un dos temas importantes na súa vida. E entón foi aparecéndose así, pero tampouco, se che digo, tampouco foi, pois interesante. Entón foi, pois mira, pois podo poñer a Ana de protagonista. Digo, vamos falando de literatura, de cine, da familia, sabes, como de cousas. E un pouco, en ese período, digamos, de xestación, a novela foi colocándose. Fíxate, al principio ni siquiera estaba dividida en infancia, mocidade e madurez. Isto foi o final, sino que estaban os capítulos temáticamente, ¿no? Agora literatura, agora non sei que. E un pouco fun ordenando e ao final quedou así. Pero era sobre todo por ese interés, ¿no? de artellar unha historia que non fose só cronolóxicamente, sino que fose temáticamente, que tampouco nunca o fixera. Entón digo, bueno, pues... E ao principio non tiña moi claro se ian ser relatos, sabes? E ao final queda unha novela con capítulos, pero ao principio dixen, pues vou facer un relato da historia, e así falo da guerra civil, de non sei que, en esta zona, ¿no? Do avó e tal, e logo fago un relato sobre a música, a literatura, pero ao final a cousa foi organizándose así, e cando me sentí a escribir xa naceu así. Non sei se alguén máis quere dicir algo. Ou tomades outro viño. Queren tomar outro viño. Hai que na mesa. Alguén quere dicir algo? No. Pois tomamos outro viño. Bueno, eu quero decir, sí, que rítmicamente volvo outra vez ao ritmo, porque que en teatro temos moita teima co ritmo, E en literatura tamén é moi importante. Que sí, claro que é. Pareceme que as 3 últimas páxinas son ese, por exemplo, alucinante, de repente, como o que che decía antes, hai unha lupa, como que te paras, como que de repente me relaxo por aquí, che levo por alá, e de repente ao final é como pla, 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 e entonces é todo como un... que é magnífico o ritmo final, o ritmo final de esta última... Ese é o proceso de escritura, ¿no? Unha vez que tes todo ese último proceso en que todo encaixa, e a pesar de que dende fora parece como difícil,
os mesmos, digamos, as mesmas pezas se van como colocando, ¿no? E eso por eso hai un traballo mental moi importante, incluso cando vou a correr, e ten Murakami, por exemplo, un libro de cando falo de correr, sabes, eu igual estou correndo unha hora e estou pensando, e fulanita va no sé dónde, entonces le dice, no, eso no, porque va aquí, entonces no sé qué, ¿sabes? Entonces estás como si fuese un cubo de Rubik con todas, estás intentando encaixar, e de repente unha peza encaixa, de repente outra, e entonces va, e chega un momento que encaixa todo, entón en ese momento que encaixa todo es cando das ese digamos, sprint final onde a historia xa, digamos, se redondea. Además, a mí me gusta moito, se ven Ana ou Indómita ou outras, me gusta moito esas historias que no fondo son un círculo, ¿no? Onde non sabes onde está o principio e o fin, ¿no? E todos os puntos equidistan de outro chamado centro, ¿no? E nada máis. Si tedes alguna última pregunta, se non pasamos aos viños. Moitas gracias a todos e a todas por vir. Gracias, Alex. Sí, ¿qué querías decir? No, que era Anabel decir algo.